facer os honores que entre os nosos convidados, explicando un pouco quen é, o que se coñece dele, tamén algunhas cousas que non se coñecen. En todo caso, a razón de por que tamén o convidado. Ele é licenciado, C, moi coñecido, licenciado de autor pola Universidade de Santiago, esta é a súa alma mater. Foi tamén aquí profesor titular de Dereito, despois foi a partir do 93 letrado do Tribunal Constitucional. Ele era profesor xa de Dereito Constitucional, obtivo a cátedra non en Santiago, onde podría estar, senón en Valencia, onde tamén está ben e ten mellor clima. Ganando no ano 2002 e, como ele mesmo nos contaba onte, pois sempre fixo moitas máis cousas que estar na universidade da clase, ainda que a iso lle daba un enorme valor. Tamén me consta que é así, non? O valor que ten e que merece. No ano 2004 entrou como secretario de Estado de Relación das Cortes no primeiro goberno de Zapatero dunha forma tamén bastante profesional, porque ele sabía moito do asunto, porque publicara no ano 92 unha tese que trataba justamente de modo sustancial desa cuestión, sobre o mandato parlamentario. Desde esa posición negociou moitos asuntos moi importantes e sobre todo creo que foi artífice non só da lei da memoria, que é o que nos vai falar hoxe, senón de un conxunto de leis novidosas, non nos vou a recordar, pero de leis novidosas que, de feito, en algúns casos, era a primeira vez que se facían en Europa e que logo foron incluso tomadas, o sea, para que se enseñe, como modelo de outros países. É dicir, é o constructor da legalidade, dunha legalidade democrática, innovadora e reformista, moi reformista. E, nesse sentido, se marca tamén, e enmarcamos nós, esta cuestión da lei de memoria histórica, que tan importante foi no debate público e político e tan importante é, desde o punto de vista da nosa profesión de historiadores e historiadoras. A partir do ano 2009 foi o ministro de Justiza, que é o que máis se recorda del seguramente, porque a posición máis importante que estuvo hasta este momento, e despois foi diputado de Madrid, diputado tamén no Parlamento Galego, e retornou a súa cátedra pois, pola mistura das circunstancias políticas, personais, profesionais, vitales. Foi director tamén da Fundación Democracia e Goberno Local, que se me recordo mal era o que dirixía no momento en que foi chamado a aquel goberno que non se esperaba que existira, pero que existía. Unha circunstancia así novidosa e en certa modo inesperada. E foi tamén co-director da revista de Cadernos de Dereito Local. Non vou citar as súas obras, que están todas no ámbito do dereito, si decir como vexo o traballo que ele fixo, non? E o do mozo de falar tamén as mulheres e de seguir o seu traballo, intuo que nos interesa a nós tamén, non? E é que, por un lado, é un gran defensor da democracia en términos de división de poderes. Cree que a democracia é algo que se basa en que haxa moitos poderes que se contrapoñen, non só tres, sino incluso máis, e dunha democracia de libertades e dereitos. E nese sentido, a súa construcción, e a do goberno participou, daquela lei da memoria, ten que ver con esta idea tamén. E ten que ver tamén cunha idea do pasado, que a mellor non... En fin, que por un lado é xeneracional, é da xeneración dos netos da guerra, que tanto tuveron que ver nese proceso, un momento, unha época, que coincide con ese goberno, coincide con que esa xeneración de netos da guerra chega a determinadas posicións de poder político e toma decisións que teñen que ver co seu recordo, a veces familiar, íntimo, personal, e levan eso a un primeiro plano, a unha lei, que efectivamente foi moi discutida, pero que marcou unha época sin dúbida. E nesse sentido, eu, en fin, non te falando deste asunto, ele é profesor de Dereito Constitucional, pero en realidade, no pouco que eu sei de Dereito, que sei nada, a mí me recordaba máis a un filósofo do Dereito que ao xurista leguleyo que sempre fala dos códigos, dos artigos, dos números, que fala dos principios. E nesse sentido, a propia lei é unha lei que se basa en principios, e que establece principios non, rompe prejuicios e establece principios. E, bueno, un pouco que acordamos xa hai tempo, que queremos contar tamén neste ciclo, dixo no primeiro momento que encantado da vida, que pola súa universidade que fixera falta, e que aquí estaría cando cuidera, buscamos unha data, e o topamos hoxe, que ademais é por medio da lei. Hai 77 anos, que cautivo e desarmado o Ejército Rojo, as tropas nacionales ocuparon as últimas posicións. Hai 77 anos que se fixo parte de guerra, relativamente casual, pero ten a súa
o seu significado. E eu vou falar, creo que, non sei que título lle puñamos, está por aí, pero en realidad da memoria, da lei da memoria. Esa é a idea. Esa palabra. Pues moitísimas gracias, bons días a todos e a todas. Saúdos xerais, pero tamén a algúns conhecidos que están por aquí, algún mestre de cursos de doutorado e outras moitas cousas en la vida presentes que lle agradezco a todos, así como a Universidade de Santiago, particularmente ao profesor Lourenzo e ao seu equipo de investigación, do departamento que pertence a posibilidade de estar aquí para facer efectivamente unha reflexión persoal, unha especie de striptease do que ocurre cunha lei do que casi nunca se sabe nin se conta. Pero eu vou facer por primeira vez que cais na miña vida. Que é o que hai detrás dunha lei? Porque a xente pensa que en España non hai grupos de presión, non hai stakeholders, non hai influencias, que os legisladores viven nunha especie de mundo etéreo onde as verdades se revelan e están a pé de chanca. Traballan día a día, leen titulares de prensa, modifican as súas posicións en función das inclinacións sociais e todo iso está presente desde o primeiro momento na elaboración da norma xurídica. Por tanto, farei memoria e como tal memoria subxectiva é unha visión persoal, por tanto non pretendo ninguna objetividade, eu procuro, pero son consciente que é a miña memoria que vai falar hoxe sobre a lei da memoria. De como lembro aqueles tempos, de como lembro o encaixe desta peza tan complicada nun panorama de reformas sucesivas e, polo tanto, que intentamos facer, que creo que saúd ben, que creo que non funcionou ben e que creo tamén que resulta vista desde hoxe a aplicación desa lei, o seu éxito e os seus fracasos. Lembro, por facer unha pequena memoria de contexto, que Xosé Luis Rodríguez Zapatero chega á presidencia do goberno con un lema. Eu, cando estaba preparando un pouco as miñas notas, acordaba, porque xa o tiña esquecido, o tempo e as noticias son tan rápidas, aquel lema era cumplir con la palabra dada. Insistía moitísimo que iba a ser un goberno que cumpliría a palabra dada e era parte dos argumentos que chegan a Moncloa. E baixo ese cumplir coa palabra dada, levaba debaixo unha considerable carteira de compromisos electorais. Lembro algúns, retirar as tropas de Irak, caso a primeira lei sería a lei para acabar con machismo e, polo tanto, contra a violencia de xénero, a paridade nas listas electorales para corregir os desequilibrios que existían, o matrimonio entre persoas do mesmo sexo, introducir o carné por puntos, que fora outro sacrificio inmenso de incomprensión na sociedade española que tantas vidas ten salvado. Quizá nos vamos esquecendo das pequenas cousas, pero que, na miña opinión, moitas delas foron importantes. O mesmo procurar escenarios para poder acabar ca loita contra o terrorismo e encontrar procesos de paz, reformar a Constitución, adaptar o marco constitucional de España a esa que se chamaba a España plural, naquele momento, non que fora posible, profundizar nas políticas de igualdade, incrementar e crear un Ministerio de Investigación e Ciencia, facer políticas de integración dos inmigrantes nun momento en que España recibía ao redor de 200.000 personas e había políticas prácticamente de exclusión e de vidas paralelas dentro dunha mesma sociedade. Por lo tanto, un conxunto de medidas, cada unha das cales por separado era unha verdadeira bomba de reloxería en termos políticos. Calquera delas. Falar da igualdade entre homens e mulleres, falar do tema da inmigración, falar do tema da estructura territorial de España e dos nacionalismos, calquera delas por separado, estes propósitos era unha pequena revolución no sentido de que tocaban bolsas de asuntos non superados xeneracionalmente, en moitos casos, pola sociedade española. Cousas que viñan de vello e que nunca tivemos o valor de afrontar como sociedade. Outra cousa que se fixera mellor ou peor, pero ese é o propósito inicial, detectar esas bolsas de injustiza social, por decirlo de algún xeito, de problemas históricos e intentar dunha democracia xa consolidada, que non era a que viña dunha dictadura, nin un proceso de transición, senón dunha democracia xa consolidada, naquele momento cunha economía potente, na que despois veríamos bastante ficticia, pero potente, ao menos, en apariencia e en datos, en crecemento, pois intentar aproveitar a situación económica para poder abordar cambios, digamos, de fondo en algúns temas que non eran directos, pero que eran importantes o xuízo daquele goberno para asentar mellores bases na convivencia entre os cidadáns de España e completar, como por exemplo a lei de independencia, o estado de benestar.
Si calqueira destes puntos por separado era conflictivo, había un que era o que poñía de manifesto que estábamos dispostos, ou estaba disposto ese presidente do goberno, a cambiar de verdade as cousas e non ter medo a algúns debates. E foi o tema da recuperación da memoria histórica. Tema que para moita xente suponía, entre outras cousas, reabrir o pasado, a historia xa pechada pola Constitución, e, polo tanto, borrar a amnesia e o olvido do que se quería ou pretendidamente se nos dicía que estaba olvidado. Este era un pouco o escenario no que estamos. A nadie se lle escapa que este programa de acción política, pensado ademais para unha soa legislatura, iba a remover con demasiada insistencia os fundamentos atávicos deso que de algún xeito todos denominamos moi sistemático, pero é simple, pero moi gráfico, as dúas Españas, e os grandes tensións deso que chamamos as dúas Españas, nun contexto temporal moi comprimido para a acción política. Entre este conxunto de asuntos estaba, polo tanto, o da memoria. E o presidente, alo menos neste punto, como en algún máis, si fixo valer a palabra dada. Cando intentou poñer en marcha aproximacións ao que despois sería a lei da memoria, o primeiro que se atopou foi a resistencia en parte do propio Partido Socialista. Non toca, non é o mellor dos temas, xa temos abertos suficientes frentes, xa temos os obispos manifestándose nas rúas de Madrid contra o matrimonio homosexual, xa temos o das listas paritarias que nin as mulleres queren defendera porque é injusta. É dicir, eran críticas a casi todas as medidas por casi todos os frentes. E, por lo tanto, aconsellable deixa isto para despois, para a segunda legislatura, xa son cambios de abondo, xa está ben, así non vamos ben, que xa está todo moi revolto, etc. Todo isto feito, quero lembrar, con un goberno en minoría. Que é o máis importante, por lo tanto, un goberno que cada vez que tiña aquí no Parlamento non sabía se iba a sacar adiante a súa iniciativa. Un goberno obligado a planificar a estrategia de presentación na xenda pública dos debates que quería ter, obligado a evaluar previamente os impactos posibles que podría ter e, sobre todo, as alianzas coas que podía contar no Parlamento. É fácil gobernar con maiorías absolutas, pero cando non se ten a capacidade de decidir por si mesmo, as cousas son moito máis complexas. Pois ben, como se planificou? Que estrategia se seguiu para, ante a vontade expresa e radical do presidente, non é porque precisamente se lle chamaba un goberno radical, por aquelas cousas que facían, trasladando a imaxe que hai que lembrar, a imaxe do que estaba pasando en Italia, este é un goberno radical. Que estrategia se fixo para cumprir? Iso que era unha vontade, insisto, bastante persoal, neste caso do presidente do goberno, tamén unha parte, e era un compromiso electoral do Partido Socialista, pero unha insistente, digamos, do propio presidente. Pois o primeiro era evaluar como encaixábamos nesa xenda cidadana, nese escenario social xa de por sí complicado, político, o tema da memoria, consciente de que tan pronto abriramos a explica iban a sair bombas en cadena de distinta intensidade, inimaginadas en moitos casos, impensables en outras, pero que tiñamos que facer o posible por dentro do primeiro momento controlar esa situación. Para iso existe unha estrategia parlamentaria moi conocida, cando un non ten maiorías absolutas que le permita saber que a lei que leva ao Parlamento vai sair e vai ter o voto correspondiente e unha vez aprobada paso boi, aquí paz e despois gloria, xa verei como a xestión. Neste caso, como eso non era posible, había que planificar, ainda que será mínimamente, os problemas con que nos íbamos a topar. E esa estrategia parlamentaria suele ser que, en primeiro lugar, a iniciativa non a toma o goberno, sino o propio Parlamento. Que sexa o Parlamento que lle pida ao goberno que faga cousas. Por tanto, a través do que chama unha proposición de lei, dentro da Cámara, se lle pide ao goberno a que faga algo. A pregunta é, que nos pedimos a nós mesmos, por decir todo, que fagamos? Como controlamos ese escenario? Como empezamos a poñer este tema na xenda política, na xenda pública, de xeito que podamos ir controlando a ventaxa da iniciativa legislativa desde o Parlamento, a proposición non de lei, era que, bueno, un podía cumprir o encargo con maior intensidade, con menos, facelo antes, facelo despois, e ibas evaluando as reaccións, por un lado, parlamentarias, dos posibles apoios políticos que podías ter, e,
e de outras as propias reaccións dos medios de comunicación, na prensa, nas asociacións, etc. Pois ben, nesa evaluación necesitábamos previamente tamén saber que era o que queríamos acadar realmente con esta lei. Cal iba a ser o noso relato, o noso discurso de defensa. E ese relato e ese discurso está recollido, eu creo con moito acerto, na exposición de motivos da propia lei que fui expresamente supervisado polo presidente do goberno. Lembro que me chamou para dicirme quero ver a exposición de motivos desa lei antes de que sexa formalmente exposición de motivos, quero lela, quero corrixila, quero traballar sobre ela. Por lo tanto, traslada un pouco unha visión personal que en algún párrafo, que agora intento ler, tal como está ali redactado, transmite o relato que neste caso queríamos facer desta lei da memoria histórica. Lei da memoria histórica, como sabedes, ten outro nome que responde moitísimo máis ao que a lei perseguía. Recuperación da memoria personal, familiar, etc. Di literalmente o preámbulo, a exposición de motivos da lei. Es la hora sí de que la democracia española y las generaciones vivas que hoy disfrutan de ella honren y recuperen para siempre a todos los que directamente padecieron las injusticias y agravios producidos por unos u otros motivos políticos o ideológicos o de creencias religiosas en aquellos períodos dolorosos de nuestra historia. Y a continuación di, referíndose a quienes perderon a vida, a quienes perderon a liberdade, a quienes perderon a patria, a seguinte fórmula de doble afirmación. La ley sienta las bases para que los poderes públicos lleven a cabo políticas públicas dirigidas al conocimiento de nuestra historia y al fomento de la memoria democrática. Y que la memoria forme parte del estatuto jurídico de la ciudadanía democrática en el sentido de que se reconoce un derecho individual a la memoria personal y familiar. Dos propósitos, políticas públicas de recuperación da memoria e, ao outro lado, un dereito subjetivo. Esta parte, un dereito de cada cidadán a súa propia memoria, a súa propia intimidade familiar e persoal, nese contexto era o máis difícil de traducir en termos de resposta xurídica. A idea é fácil de comprender. Non se trataba de reescribir a historia de España. Non se trataba de facer un contradiscurso frente a outro discurso. Se trataba de que cada quen na súa casa tivese a posibilidade de reencontrarse con si mesmo e co Estado de desos instrumentos necesarios para que o pudera facer. Esa era a visión aproximativa que se tiña da lei. A partir desta idea, deste xérmolo moi primario do que se quería acadar, diseñamos esa PNL, esa proposición non de lei que se enviou ao Parlamento. E utilizamos novamente outra estrategia parlamentaria ben coñecida. Si queremos pulsar a reacción dos grupos e a redacción da ciudadanía, o primeiro é que nos pidan un informe. Porque xa responderemos, o informe hai que facelo, leva tempo e, polo tanto, administramos os ritmos políticos e os tempos. E presentaremos o informe cando toque, non o día que temos unha manifestación nun lado, un problema noutro, un conflito noutro lugar. Administrar, polo tanto, os momentos en que pos esos inputs dentro da opinión. Pero, ademais, o informe tiña outra tarefa moi importante, foi utilísimo. O informe está publicado, incluso encontras en Google, en Internet, se pon o informe da memoria. Foi feito, xa veremos, por unha comisión interministerial, que ten uns anexos moi potentes, e o que fai, na miña opinión, o máis importante, que fai a mí o que máis me sorprendeu, é pôr de manifesto, dato a dato, punto a punto, as medidas que se tomaron dende, digamos, dende a lei da amnistía, o primeiro momento, hasta o momento en que nós facíamos esa lei. E das que eu, polo menos, personalmente non tiña confianza. A meu pai faltaba no brazo esquerdo, xa me lembro. Levara un tiro que as forzas franquistas que xa estaban buscando guerrilleiros na zona do Monte do Pindo, etc, etc, e tal. Meu abuelo non estaba na casa, pero había un rapaz que saliu correndo, pegaron un tiro, volaron no brazo. Tiña 9 anos. Pero isto non é o importante. Cando leí aquela información, o importante é que meu pai tiña dereito a unha pensión que nunca estuvera cobrando. Nin sabía que existía a norma. Nin sabía que existía a norma.
E cando a vin lle dixen, oye, e por que non cobras esta pensión? E efectivamente, pedí unha, e como moitos mutilados, pero claro, como era do outro bando, ele nunca se molestou e ele tampouco o sabía. É unha anécdota, pero é unha anécdota que puxo de manifesto a moitísima xente, sobre todo os grupos parlamentarios de esquerdas, cousas que non sabían que existían. A Esquerra Republicana, a Iniciativa per Cataluña, que eran os nosos socios principais, a moita xente do Partido Socialista. Por que? Porque se foi igualando por partes e ao longo do tempo. Recoñecíanse medidas para os ferroviarios e as súas viudas, para os mutilados de guerra, para os que estuveran en cadea de indemnizacións de determinado tipo, para a recuperación de empregos públicos. E todo isto foi unha especie de cousas pequenas que día a día foron publicándose nos boletines oficiales do Estado desde a época de Suárez, pouco a pouco, hasta a época na que nos encontramos, e que nos permitía ver que sabían que se tiran reparado moitas cousas en silencio, e, por lo tanto, sabían colectivos pequenos, casi sempre, afectados para ver toda a medida, e, co paso de tempo, con claras desigualdades, no senso que a un se lle aplicaba, como fora un recoñecemento nun período determinado, unha pensión ou indemnización por X, e a outro que estaba na mesma situación, como fora 2 anos despois, pois o mellor tiña máis cargos, e había procesos de desigualdade no recoñecemento destas medidas parciais. A outra cousa que puxo claramente en manifesto este informe é que ao ir por sectores habíanse excluído outros que ás veces eran minoritarios, pero outras non tanto, dos que se habían esquecido os diversos legisladores democráticos. E, por lo tanto, damos un panorama de que había cousas que facer, pero desde o punto de vista de medidas directas, indemnizatorias, etc., non faltaba tanto, máis ben o que había que facer era poñer orden e equilibrar e compensar moitas cousas feitas, pero que tiñan determinados, digamos, desequilibrios económicos. Comprobamos tamén que houve comunidades autónomas que desde o primeiro momento foron moi activas no tema da memoria e que por súa conta deron indemnizacións a maiores, ás veces, e outros a quen non as tiñan, ou recoñeceron dereitos, ás veces duplicados cos do Estado, e, por lo tanto, producíase un efecto un pouco extraño respecto de persoas da mesma situación que estaban noutra comunidade autónoma que non había adoptado estas medidas de desequilibrio tamén. Pois ben, o informe serviu nunha primeira parte para isto. Na segunda, para saber como estaban os nosos arquivos. Non quero nin recordar. Os arquivos militares, primeiro non sabíamos moi ben ni onde estaban. Existían, pero non existían. Eran máis móviles que a dona, non? Que día, pero aquilo era terrible, non sabíamos nin como tal. Moitísimas resistencias para o propio goberno para poder manexar esa parte de arquivos. Os arquivos públicos non militares tampouco estaban moito mellor neste tema. Dispersións, gracias aos historiadores, a científicos, a arquiveiros que se dedican a este tipo de cuestións, pois había certo orden en algúns, certos proxectos que habían arranxado outros, o acceso ao rexistro civil, nin vos conto, non? Xa vistedes que mesmo con os nenos secuestrados durante a guerra, que tivemos ese problema posterior á lei da memoria, pois non había posibilidade moitas veces de acceder aos registros civis e ter informacións serias. Por lo tanto, aí había que facer toda unha tarefa de estudio. E tivemos tamén unha evaluación de tipo cultural, digo así, sobre todos estes símbolos externos para saber os máis importantes que tiñamos en España, algunhas estatuas ecuestres do dictador, algúns símbolos moi tal, si eso por si acaso tiña valor histórico ou non, ou efectos da súa retirada, tal como pensábamos que tiña que ordear a lei da memoria histórica. Para facer isto, ditouse un real decreto, creouse unha comisión interministerial que empezou a traballar pouco a pouco en todo isto que agora, de xeito moi resumido, pero que podedes acceder, digo, desde a página web do Congreso ou de tal a todos os tomos dese traballo que foi presentado no seu día no Parlamento. Pero ademais desta petición, ocultábamos algún tipo de estrategia, que agora vamos descubrir, non era só pedir un informe. En primeiro lugar, tamén se decía que se demandase ao gobierno, leo literalmente, unha lei de solidaridade. Vamos a presentar isto en términos de que todos nos queremos e que nadie pense que isto se fai por un posicionamento político, estratégico, e por lo tanto falábamos naquele momento dunha lei de solidaridade, de apoio conxunto da democracia ás víctimas daquela situación, dos seus herdeiros, etc., etc. E ademais acotábamos materialmente
a través deste tipo de expresións, porque senón o tema sería inmenso o que queríamos. De feito, se decía, e leo tamén literalmente, esa acotación material facíase dicindo, apelando a unha solidaridade que limitaba o círculo de danos. É dicir, vamos a ser solidarios e vamos a intentar compensar polos danos, pero non dicíamos todos. Me explico. Por estes danos. Este e este. Por lo tanto, delimitábamos de algún xeito con aquela iniciativa do que o Parlamento lle pedía ao Goberno o espectro, o ámbito material de que entender por danos e prexuicios producidos na guerra. De xeito indirecto, pero facíamos. E tamén facíamos unha acotación temporal, porque que é a memoria e ata onde chega? Que era outro dos problemas que calqueira se pode facer. Cando empeza e cando acaba. Entón, tíamos que cuidarnos un pouco desto, e tamén, como non querendo, nesa PNL, suxerimoslle as Cortes que dixeran, leo literalmente, entre outras cousas, completar indemnizaciones para los fallecidos de forma violenta durante la transición cuando el hecho causante se hubiese producido entre el 1 de enero de 1968 y el 6 de octubre de 1977. Sempre me sorprendiu porque nadie preguntou no Parlamento por que estas datas e non outras. Fantástico. Nos o fixemos, e así nos lo pidiu o Parlamento, e así o fixemos. Esas datas responden os específicos importantes do punto de vista da lei da memoria. Por lo tanto, non eran casuales, estaban pensadas, e así nos lo pediu o Parlamento. Presentada esta iniciativa, o 1 de xuño do ano 2004, estamos casi recén chegados ao Goberno, preséntase xa esta iniciativa. O Pleno do Congreso dos Diputados aproba esa proposición de lei sobre víctimas, se chama, de la guerra civil e do franquismo. En ela nos pide o Goberno o que nós queríamos que nos pidieran. Mais ou menos, negociar coas forzas. A primeira peza estaba encaixada, o tema da memoria se había planteouse en sede parlamentaria, tratábase de ver ahora como respiraban os grupos parlamentarios, facer unha evaluación de circunstancias e ver o impacto que xa empezaba a ter na opinión pública. Pois ben, naquele momento notamos xa que o tema tiña unha forza extraordinaria, moito máis do que habíamos imaginado. Que non era tanto un problema de reparación en termos económicos para un goberno, senón que era un problema de como tratalo políticamente, como non caer neste xogo, nunha parte a dereita política, especialmente o Partido Popular, que era a oposición, negábase frontalmente, decía que era unha lei necesaria, que non tiña sentido, que era unha cousa máis deste goberno radical, que non hai que reescribir a historia, se nos acusaba de pretender eso, facer unha lei para reescribir a historia, que isto xa estaba pechado coa Constitución, entre comillas, expresión, pero que curiosamente puxeron de moda os herdeiros dun partido que non votou a Constitución, que era a Constitución da Concordia. A Constitución de repente chamábase da Concordia e, por tanto, as forzas que a fixeron non podían reabrir aquel momento nin aquel escenario. Isto tiña que ver tamén ca reforma da Constitución que pretendía aquel goberno e todo se nos xuntaba nese momento. Pero había tamén mensaxes que os grupos parlamentarios iban perfilando dos seus respectivos electorados. Esquerra Republicana empezou a ter que había que anular o proceso e o Consello de Guerra con Pais. Democracia, en este caso Unión, a Conversencia Unión, a Miguel Formigar, Carlos Formiguera, que tal. O Bloque Nacionalista Galego, Alexandre Bode, empezaron a chover iniciativas parlamentarias, etcétera, que iban alimentando cada vez cousas, algunhas, que estas eran bastante normales e esperadas, pero outras sorprendentes. Empezou xa outra iniciativa, non recordo o grupo parlamentario que foi, que era que se suprimise o IRPF pagado polas persoas polas indemnizacións que non seu día habían recibido polos danos sufridos como víctimas da guerra. O sea, tamén había que devolver ahora o IRPF, que non se nos había ocurrido a ninguén, para susto do Ministerio de Facenda. En fin, íbamos tendo sustos relativos nun movimento que ardía como na tómbola as munecas, salían a gran velocidade casi todos os asuntos en torno a esta cuestión. O certo era que a memoria dun día para outro estaba xa na xenda pública española.
copaba prácticamente todo o debate político daquela. Todo o mundo falaba dela, e a nós eso parecíanos ben. Parecíanos ben que a sociedade estuvese reflexionando sobre isto. E por fortuna comenzamos a descubrir moitísimas cousas que desconocíamos. Por exemplo, de inmediato esa comisión interministerial que se tiña creado recibiu a extinta Unión Militar Democrática, as súas pretensións, as súas reclamacións específicas. Recibiu a la Gran Logia de España de masones antiguos, libres e asociados. Teño os datos da data. Bueno, hai masones, mira, están asociados, hai antigos, hai novos. Isto tamén existe. Recibiu a la Asociación de Familias y Amigos Represaliados de la Segunda República por el Franquismo, a la Asociación de Confiscados, Incautados y Requisados por causas de la Guerra Civil y sus derechohabientes, a la Fraternidad Democrática de Militares del Ejército de la República, a la Liga Aragonesa de Mutilados, al GUREAC 1963, a ESCO Bundarosca, a la Asociación de Niños de la Guerra. En fin, de repente había todo un universo dos que moitos non sabíamos non que existía. Non era verdade que a sociedade española houbera esquecido a guerra. O que había feito era silenciar. Non era verdade que a sociedade española houbera esquecido a represalia e a violencia exercida na posterior dictadura durante tantos anos. Sinceramente, non falábamos do tema, pero había xente que sí falaba do tema. Había xente que petaba nas portas dos ministerios, que petaba nas portas das administracións, todos estes colectivos. Xa non digo as asociacións da memoria que estaban traballando en fosas apenas con subvencións e con propios fondos, recuperando corpos sin cumplir con ningún tipo de legalidade, sin saber se podían meter na cárcel por levantar un cadáver sin permiso do xuizo. Por lo tanto, hasta arriscando en termos penales, sin saber se podían entrar nunha propiedade privada ou non, donde creían que había unha fosa, se iso era unha intromisión legítima, se tiñan que ter unha responsabilidade penal ou civil por facer o que estaban a facer, sin saber que facían con os restos que atopaban, sin saber tantas e tantas cousas que estaban traballando, silencio, digamos, ou non os queríamos escoitar naquela España tan avanzada, tan moderna, no século xa, no novo século, e que, sin embargo, tiñan todas estas cousas sin saber. Aquel informe, aquela experiencia, serviu, como digo, para disipar algunhas dúbidas, algúns temores, pero tamén para acrecentar outros. O principal problema, o principal medo que tiña o equipo que traballaba, digamos, na elaboración neste proxecto de lei e na regulación das súas circunstancias e presentación pública era que de repente houbera un aluvión de revisións, de condenas e de feitos habidos durante a República e durante a Represión. Pero claro, non nos imaginábamos como podíamos técnicamente facer frente a todo isto. Se chegan 15.000, 20.000 peticións, pues, que facemos? Porque o peor que pode facer unha lei é abrir unha espita, abrir unha porta e despois non ter capacidade de xestión alguna e, por tanto, paralizar absolutamente. Tiñamos, por outro lado, o exilio. Quero lembrar que era unha época en que a España chegaba xente a traballar, especialmente en Sudamérica. Moitísima xente, non falo só dos cayucos, das pateras, que cruzaban o estreito cada día, España crecía, e a xente, Sudamérica era un lugar que nos enviaba xente e un lugar de exilio. Pois ben, se non tuvéssemos pouca cousa, nunha viaxe do presidente Zapatero e do entón ministro de Traballo, o señor Caldera, non se les ocurre outra cousa que anunciar en Buenos Aires que os netos dos exiliados tamén terán nacionalidade española. Aos 2 meses había 200.000 solicitudes no Consulado da Habana e casi 400.000 no Buenos Aires. Imaginádevos a cara dos servicios consulares e do ministro Moratinos que tiña que xestionar para ben ou para mal toda aquela cantidade de papel que xa tiñamos acumulado e que non sabíamos, ainda non sabíamos que iba a ser exiliado, se iban a ser só os políticos, se iban a ser tamén os exiliados económicos, e bastou o solo anuncio para que, por si acaso, tivésemos a manchea de peticións. Hubo despois de facer un real decreto para consulares e intentar administrar todo isto, e, por certo, definir que era un exiliado. Pero, claro, cando un legisla, ten ese problema. E desde cando eres exiliado? Que fecha tiñemos? Cando a xente que marchou de España marchou pola guerra? En que día? Donde acotamos?
Porque este é o problema de legislar. Se ponemos o día 30, o que marchou o día 31 está fora. E, por lo tanto, isto ten consecuencias. Por que o día 30 e non o día 31? Sobre todo isto, había tamén que buscar solucións, de alguna maneira. Tiñamos outro problema, que lle tiñamos medo, que era a evaluación económica das propiedades e dos bens incautados, etc., e non tiñamos unha estimación real. Pero, ademais de non ter medo a estimación real, porque moitos había reparado, o principal problema era explicarle a xente que o paso do tempo facía imposible a devolución dos bens. E isto xa é un discurso xurídico, e, polo tanto, nun momento, nunha cuestión tan pasional como é a recuperación da memoria, e, polo tanto, os bens que foron da miña familia, quen lle explica a esa persoa que, home, que o que os ten agora é o terceiro registral, e, por tanto, está protegido pola oferta pública registral, no registro da propiedade, é legalmente imposible facelos devolver porque pasaron xeneracións, e, por tanto, hai aí un problema de seguridade xurídica que é fundamental. E o primeiro discurso é, pois cambia a lei. Pero se cambia a lei e o sistema de seguridade xurídica cambia os principais elementos da propiedade en España, que é que, a diferencia de outros países, temos unha propiedade auditada na súa calidade, é dicir, cando un compra algo ten no registro, sabe que é dele. Non pasa como en México, que toda a propiedade é revolución. E un compra unha casa, e dentro de 3 anos pode ser que o que lle vendido non fora dono. Vale? Ou en Estados Unidos. Se vades a Estados Unidos e queredes comprar un piso, non hai registro da propiedade. Pero como eu non sei se é dono que o está vendendo, entón teño que facer un seguro. Un seguro que se fai responsable de que se o que o me vende non é dono, entón me pago o valor da miña casa. Ah, pero o seguro para iso ten que investigar se o que me vende é dono. E me cobra 10.000, 15.000 dólares. Pero o peor non é iso, o peor é que como se vai revalorizando a propiedade no mercado, cada certo tempo me di, o seguro xa non cubre o valor inicial, porque hai unha plusvalía, volva a pagar. Por lo tanto, xa que Alemania, Austria e España temos un sistema onde a propiedade é auditada e nos dá unha seguridade e temos esa condición, e aí parte tamén da desgraza do mundo inmobiliario, esa capacidade de dar unha propiedade de calidade onde se vende, pois entón, claro, tocar eso non era un problema só de tocar a lei da memoria, ni da devolución, era tocar unha peza complicadísima de un sistema que estaba funcionando en termos económicos, en termos de seguridade cidadana, moi importante. Esa era outra das cuestións que teníamos preocupados. Pero a principal era a pretensión, sobre todo, das forzas políticas máis esquerdas, Esquerra Republicana e Iniciativa per Cataluña, e a descalificación que comenzaban a hacer no senso de que ou había revisión judicial dos procesos ou esa lei non serviría para nada. Este era o principal mensaxe que se lanzaba mentre estábamos traballando neste asunto. Pero claro, a revisión judicial caso a caso dos procesos plantexaba os seguintes inconvenientes. Primeiro, que as persoas que habían estado en cadea ou que correran sin xuicio non poderían facer nada por eles, porque non había sentencia que revisar. E no Margantes había probas de que morreu no paredón do Camposanto de tal sitio, de que estivo en cadea con 3 persoas durante 4 anos e justamente non sabía por qué, pero non había xuicio, non había sentencia, non había resolución. A esas persoas que lle dicíamos? Non lles podíamos dicir vamos a dar a revisión judicial da tua sentencia porque non había sentencia. Vamos a anular a resolución administrativa do capital xeral de non sei onde porque non había. Non existía ninguna resolución. Primeiro, inconveniente. Segundo, a documentación que existía en moitos dos sumarios, que si estaban documentados, era bastante incompleta. Por lo tanto, corríamos o risco que a sala do militar do Tribunal Supremo inadmitira, por defectos de forma, os recursos de revisión de causas. En troques, o que conseguiríamos era un efecto de frustración contrario que pretendíamos. En lugar de reparar a memoria, o que facíamos era alporizar os que querían reparar a memoria, que tiñan que agardar 6, 7, 8 anos a que o seu asunto fose visto para que ao final lle dixera que a documentación é incompleta, que os testimonios non son directos, e que vai encontrar testigos vivos no que pasou, que non se pode, por lo tanto, contrastar o agora manifestado por realmente acontecido, e frustrar gran parte das expectativas.
Pero o problema principal, na nosa opinión, que había detrás de todo isto, e iso sí que ten que ver un pouco a filosofía política, é que eu me resistía, como a min algunha outra persona, a darlle legitimidade aos xuizos e aos órganos pretendidos de xustiza daquela época. Eu non creo que un tribunal de guerra fose, ou un consello de guerra, un tribunal xusto, nin legítimo, nin algún tribunal de xurados feitos tamén pola República, de 4, que pumba, mataban a 3 e ordenaban eliminar a 3. Darlle legitimidade a eso parecíanos realmente algo, dende o punto de vista ético, repugnante. O que había que dicir é que todo eso era ilegítimo, todo, non só a sentencia, era a sentencia, era a lei que aplicaba, era o órgano que aplicaba, todo, desde o punto de vista do Estado de Dereito, era unha barbarie. E, por lo tanto, se nós reconhecíamos un sistema de revisión judicial, no fondo o que dicíamos era a sentencia está mal, pero o resto foi feito con unha legalidade. E eu creo que aquilo, desde o punto de vista dos dereitos fundamentais, das persoas, das liberdades, dos status que vivimos, iso non era unha legalidade, efectivamente, pero non unha legalidade en termos de justiza democrática da que tratábamos recordar, impoñer e por iso contrastar e sancionar. Este sabíamos que iba a ser o grande debate, sempre foi. A grande crítica da esquerda política e de algúns colectivos da memoria a lei foi precisamente non facer esa revisión. Ademais, estaba moi presente o modelo seguido para a incorporación da República Democrática Alemana, cando hai a fusión, e a reparación que si o fixeron a través de un sistema de revisión judicial, os alemanes. E, por lo tanto, tiñamos ese exemplo relativamente próximo na historia que dicían por que non facedes isto. E, despois de estudiarlo, a situación era completamente distinta. A situación de España na recuperación da memoria e o procedimento tiña máis que ver, xa sei que é un exemplo exagerado, pero intentaré explicarlo, coa idea de reparación despois de que cae Hitler, que non co que pasou na fusión das dúas Alemanias. É dicir, o noso tempo era aquel tempo, non o tempo. Os nosos expedientes eran aquela, a situación da guerra era aquela, de devastación. E, por lo tanto, os alemanes se puxeron fin a política, digamos, de levantar o país e o facelo, de reconstruir o desastre da guerra e o facelo facer políticas de memoria. Claro, porque estaban un régimen democrático salido desa terrible tamén dictadura do Reino. Sin embargo, en España a situación fora distinta. As políticas de recuperación foron precisamente de exaltación do caudillo. Non sei se me estou explicando, e, por tanto, non tivemos políticas de memoria. Pero non podíamos per salto comparar un sistema feito por arquivos dos anos 70, algúns xa informatizados, con expedientes, é verdad que coa legalidade comunista, pero con unha legalidade, comparativamente ca inexistencia de elementos de xuizo que viñan da época, xa non digo nos principios, do ano 37, 38, sino de moitísimos procesos, de moitísimos sumarios, porque os juzgados de España ainda siguen nos anos 50, nos anos 60, imaginádamos como están. Pois non moito mellor. E, por lo tanto, faltaba moitísima información. Isto eu creo que non fomos capaces de explicar a opinión pública. E foi un dos grandes problemas desta lei. Por que buscábamos outro mecanismo? E a gran exigencia era que era unha sentencia. Por qué? Porque no fondo que buscaban as forzas políticas máis que reparar a memoria, que tamén as de esquerdas, era ter o seu escenario e o seu símbolo político. Era a anulación do Consello de Guerra de Companys, era a anulación do Consello de Guerra de Alexandro. Ese era o gran símbolo para cada un, digamos, das forzas políticas, e, por lo tanto, querían que fora o tribunal de xustiza, o escenario non que eso se producía. O mismo con algúns outros consellos de guerra de persoeiros relevantes, etc. E, por lo tanto, buscaban un escenario judicial. A isto sumouse que estas forzas políticas tiñan dous asesores que vou a citalos, porque eu negociei moito con eles, para explicarlle isto que agora estou explicando, que eran Martín Pallín, magistrado da Sala Segunda do Tribunal Supremo, e o fiscal Villarejo, que había sido fiscal anticorrupción, que tiña moitas tendencias, sobre todo sobre iniciativa de Cataluña, que era do e estes mantiñan a posición lógica, como personas que forman parte do Poder Judicial, directo e indirecto, de que tiña que ser a través da vía judicial.
incluso me chegaban a decir, bueno, pues sí, e eu lles decía, pero por que ten que ser a vía judicial e non o pode facer o legislador? Por que as cortes democráticas, os representantes democráticos dos ciudadanos non poden declarar que todo aquilo foi ilícito, sin prexuicio do que queira ir a un tribunal de paz? Porque esa era un pouco a cuestión que estaba de fondo. A solución que íbamos a plantexar non impedía a ninguén, como así aconteceu despois, ir a unha revisión, o que quixera que fora. Pero que ocorre co que non ten sentencia que revisar? Que acontece que a persoa que ten un expediente de un sumario judicial incompleto? Respecto desos non facemos nada. Eses non teñen memoria. Ese era un pouco a pregunta. Chegaron a suxerir que entón por lei anulásemos todas as sentencias, que buscásemos todas as cartas que podía haber e fixésemos aquí a sentencia de defecta tal e tal, son nulas. E aí sí que conseguín convencer, porque dixe, home, é que o poder legislativo non pode anular resolución judicial, senón non hai separación de poderes. É dicir, sería facilísimo. Cada vez que condenan un goberno ao Tribunal Supremo, anula por lei a sentencia. Claro, isto non é posible, e non é posible para nada. Entendés? E empezamos, por lo tanto, unha negociación ben interesante en torno a este tema. Intentei explicar o que íbamos a facer na lei. É o que finalmente quedou. E despois vos vou comentar como conseguí convencer esta pequena resistencia, porque evidentemente, sin Iniciativa per Cataluña e sin Esquerra Republicana, polo menos hasta o final, era imposible aprobar esta lei da memoria. O modelo que establece a lei da memoria sustancialmente é o seguinte. Primeiro, por lei, o legislador declara que aqueles tribunales, aquelas autoridades administrativas, aquelas xuizos que se celebraron e as súas resolucións son ilexítimas. E o problema era saber se ser ilexítimo, en termos xurídicos, é máis ou menos que ser nulo. Eu lles intentaba demostrar que a ilegitimidade é moito máis que a nulidade. Porque anúlase algo que non me vale, pero que é ilexítimo, toda a súa estructura, por si, non pode ser recoñecida ni admitida. E que era moito máis poderoso esa declaración que as outras. Ese era o primeiro punto do debate. O segundo punto do debate era que a partir desa declaración xeral, a lei da memoria artella un procedimento non judicial, sino administrativo. E nese procedimento administrativo, cada un vai co que ten. O expediente estará máis completo, estará menos incompleto, leva testigos, leva declaracións feitas por persoas notariais, o que ten na casa. Eso se mira e se resolve. E aqueles asuntos que se ve que claramente foi unha víctima de violencia, tanto na guerra como na represión posterior da dictadura, en todos esos casos, pois se dicta unha resolución administrativa que é unha resolución en dereito, como é unha sentencia, como é un tribunal, pero é unha resolución en dereito válida a todos os efectos, e agora explicarei algúns, para aqueles que dicían que era un titulito, que era unha das críticas, e que ese é un titulito para colgar na casa que non sirve para nada. É unha resolución xurídica que se non é recurrida é firme e que, desgraciadamente, tiña que firmar ou non o Ministro de Xustiza. Eu, cando traballaba nesta lei, non era Ministro de Xustiza, despois vou de firmar, porque me tocou este tipo de declaración. Por certo, unha das experiencias máis interesantes da miña vida. Hai un libro publicado sobre normas da lei da memoria histórica que fixe o Ministerio de Xustiza, sobre as normativas que aprobamos en desenvolvemento da lei, que ten un preámbulo que escribín como ministro e que pedín autorización para recoller os párrafos de algunhas das cartas persoais que os afectados, que quenes solicitaban, enviaban ao Ministerio de Xustiza, particularmente ao ministro. E vos recomendo a leitura porque aquela han autorizado a súa publicación, algunhas das outras están no arquivo do Ministerio e outras dado o sector no meu arquivo, digamos, persoal, que son tan emotivas. Din tanto de quen as escribe que estás notando que por primeira vez, cando le chegou aquel papel, firmado por alguén, polo Estado español, dicindolle que a democracia española recoñecía o valor e a defensa